Saúdos, que tal? Como están? Comeza unha semana decisiva pro goberno, en plena polémica pola revisión das condenas de algúns agresores sexuais, que a ministra de Igualdade no punto de mira, o Pleno do Congreso debate os orzamentos do Estado para 2023, os impostos á banca e as enerxéticas e a reforma da sedición, nada menos. Son asuntos cos que falaremos nun minuto co deputado do Bloque Nacionalista Galego no Congreso, Néstor Rego. Moi boas tardes, Néstor. Saudamos tamén antes a xornalista Pilar Cernuda, boas tardes, e o director do Infolibre, Daniel Basteiro. Que tal, Luis? Boas tardes. Pois, o primeiro, miren, neste momento xa non hai misterio. O Bloque decidiu que se vai abster na votación dos orzamentos do Estado para 2023. Abstención en todo, agás no que se refire, Néstor, ás contas da Casa Real e a Defensa. Por qué? Ben, abstención en primeiro lugar porque entendemos que os orzamentos son insuficientes e inadecuados para Galicia e tamén para as clases populares, para as maiorías sociais, o conxunto do Estado, porque non hai realmente políticas sociais de alcance, e no caso de Galiza porque o investimento fica estancado en 1.077 millóns de euros, o ano pasado era 1.074, mas fica estancado nun contexto en que hai uns orzamentos expansivos, en que sobe o investimento no conxunto do Estado, en que sobe na maioría das comunidades autónomas, na parte que a totalidade das comunidades autónomas, en algúns casos de forma moi importante, e non así en Galiza, cando ademais xa tiñamos uns orzamentos baixos no ano 2022, máis baixos aínda no ano 2021, que por certo non foron executados nunha terceira parte, e por tanto creemos que eses orzamentos poderían ser mellorables, poderían ser mellorados. E nos manifestamos desde o comezo esa vontade de diálogo para melloralos, pero non foi correspondida coa vontade por parte do PSOE e de Podemos, dos partidos do goberno, de modificar uns orzamentos que manifestamente poderían ser mellor tanto en políticas sociais como no investimento no noso país. E o que si sobe, curiosamente, é o gasto militar, pero de forma exagerada, de forma significativa. Estamos falando de un incremento de máis de 25% son no Ministerio de Defensa, de alrededor de 3.000 millóns de euros, e do noso punto de vista non é lóxico que nun contexto de extrema dificultades sociais e económicas, cando hai necesidades perentorias, se destine tal cantidade a incrementar a compra de armamentos, porque iso é o que vai destinado ese incremento, basicamente para beneficio do complexo militar industrial norteamericano, porque en algúns casos pois, son compras con nome e apelidos, non? Que fabrican pois, empresas norteamericanas, en vez de destinalo, pois, por exemplo, a subir as pensións mínimas, a aumentar o ingreso mínimo vital, a reforzar os servizos asistenciais ou os servizos públicos esenciais como a sanidade. Non nos parece que sexa esa a prioridade e, polo tanto, pois, quixemos manifestalo con unha emenda á sección de defensa e co voto en contra, e na Casa Real ten un carácter máis simbólico para expresar, digamos, a nosa opción por unha alternativa republicana, democrática, e de rexeitamento tamén a unha institución anacrónica e corrupta como é a monarquía. O Bloque Nacionalista Galego é un dos partidos que apoiaron a investidura de Pedro Sánchez, asinou un acordo entre o Partido Socialista e o BNG. Que balance se pode facer neste momento do cumprimento dese acordo? Ben, hai que decir que o acordo foi un acordo importante, que recolle moitas medidas que eran necesarias para o noso país, que eran foi desbloquear na axenda galega que en moitos casos pois, levaba moito tempo esperando. Mas tamén, coa mesma sinceridade, temos que dicir que estamos pouco satisfeitos ou nada satisfeitos do grau de cumprimento por parte do goberno do Partido Socialista. Hai algunhas cuestións que si foron executadas, aí están, por exemplo, pois, eses descontos nas peaxes da P9, ou está en marcha a dragaxe da Ría do Burgo, ou está licitada a conexión ferroviaria co Porto Exterior da Coruña, ou está en execución tamén a conexión ferroviaria entre Lugo e Ourense, que eran elementos importantes que estaban nese acordo de goberno, mas hai outros que o goberno foi deixando de lado, non? E algúns precisamente referidos a políticas sociais, ao aumento do financiamento das accións da lei de dependencia até chegar a ese 50% que o Estado ten obriga por lei, e que se non se fai neste orzamento pois xa non se fai, porque é o último da legislatura, a creación de 3 novos xulgados de violencia de xénero. Isto é algo que ademais eu creo que todo o mundo entende, a necesidade dese xulgado de violencia de xénero en Santiago, Lugo e Ourense, tampouco está na previsión de orzamentos.
ou, por poñer un caso, a subida das pensións mínimas, non? Que é importante para reducir as dúas brechas existentes, a brecha de xénero e a brecha territorial, non? Todo o mundo sabe que as mulleres teñen pensións medias máis baixas, pero tamén que Galiza ten as segundas pensións máis baixas do Estado español, que Ourense ten a pensión máis baixa do Estado español, casi 700 euros máis baixa que a de Vizcaya, que é quen a ten máis alta, e a pensión media de Galiza está 200 euros por debaixo da pensión media do Estado. Por tanto, subir esas pensións medias é fundamental para nós, para moitísima xente, para millóns de persoas, e parece que o goberno, en vez de subir as pensións mínimas, o que fai é abrir a porta a aumentar as máximas. Non parece que isto teña moito sentido, ou destinar recursos públicos a incentivar a xubilación demorada, que a xente se manteña máis alá dos 67 anos traballando. Creemos que esa non é a dirección precisamente. Imos uns minutos este outro lado da mesa. Imos aproveitar este tempo para cambiarlle o micrófono a Néstor Rego, do que levamos de momento de entrevista. Sí, bueno, é verdade que o señor Rego é un dos homes do día, non? Con ese anuncio desa abstención aos presupostos, aos orzamentos xerais do Estado, tamén con esa salvedade, non? En asuntos moi concretos que para o BNG son moi importantes. Eu non sei se lle podo preguntar, Luís, aproveitando que temos o señor Rego boa tarde con nós, eu querería preguntarlle se non creen que con esa abstención poden quedar a meses de un novo proceso electoral onde todo está tan polarizado, pois en terra de ninguén, non, entre dous modelos que parecen de centro-esquerda ou de esquerda, con o Partido Socialista e con Unidas Podemos, e ante a posibilidade de que Partido Popular e Vox sumen nas urnas despois dunhas eleccións xerais. E se me permites, Luís, quería preguntarlle moi brevemente se vostede cambiaría a lei chamada do só si é si, despois da controversia que estamos a ver coas sentenzas e as revisións de penas. Ben, en relación co primeiro, a mí non me preocupa tanto se o BNG queda en terra de ninguén ou non, sino se o BNG é coherente con aquilo que sempre dixo, e é que a nosa función no Congreso é defender os intereses de Galiza, das maiorías sociais no noso país. E nós queremos ser coherentes con iso, non? Entón, cando estamos diante duns orzamentos que claramente son insuficientes, porque non atenden as necesidades do presente, non digamos xa, compensar ese déficit histórico en investimentos, en infraestructuras e servizos que ten Galiza, sino atender as necesidades do presente. E o Goberno non manifesta a vontade para mellorar eses orzamentos. E máis, os diputados e diputadas galegas, tanto do PSOE como de Podemos, votaron en contra na comisión, e previsiblemente tamén o farán no pleno, de emendas do BNG que o que buscan é máis recursos para o noso país, maior investimento no noso país. Entón, realmente, nós non podemos facer outra cousa que denunciar esa atitude e en coherencia poderíamos optar por votar en contra. Tamén creemos que en función tamén de partidas que existen aí, de algúns elementos, pois se cadra isto non sería o máis adecuado, non sería ben comprendido, mas non podemos votar en contra. Aquí, por exemplo, falta todo o investimento en mellorar as infraestructuras, en modernizar as infraestructuras ferroviarias internas, en implantar, por exemplo, as cercanías. É un exemplo que poñemos sempre cando falamos desa discriminación de Galiza ou dese retraso de Galiza en infraestructuras. Por que en Galiza non existen cercanías ferroviarias? Hainas en todo o Estado español. Teñen a cidade de 270.000 habitantes. Unha rexión urbana como a de Pontevedra Vigo con 750.000 habitantes non a ten, ou a da Coruña Ferrol con 650.000 habitantes. Por tanto, eu diría que a responsabilidade, neste caso, claramente do Goberno e especialmente do Partido Socialista, que puido negociar, que nos tivemos inteira disposición, que puido modificar eses orzamentos, no entanto, optou por non facelo. E en relación coa lei de só si e si, a veces as respostas non son tan sinxelas. Nós entendemos que, efectivamente, na revisión de sentenzas pode haber unha marxe de interpretación evidente e pode haber tamén un sesgo machista
E que hai sesgo machista en moitos xuíces, creo que temos constatado unha e outra vez con sentenzas que nos escandalizaron a todos, a todas, non? Que foron absolutamente aberrantes moitas delas, non? E, por tanto, ese sesgo non desapareceu dun día para outro polo feito de que se fixese unha nova lei, non? Entón, non nos cabe dúbida que iso está detrás do que acontece, xa non falamos de se hai unha guerra política contra o goberno, contra unha parte do goberno ou non. Mas dito isto, é verdade que hai unha situación que o que está facendo é prexudicando as vítimas de agresións sexuais. Nos escoitamos nos últimos días xuristas galegas, feministas, que sabemos ademais que son feministas, que opinaban de maneira diferente, que algunhas opinaban que efectivamente a lei non daba lugar en función desta transitoria quinta, que non daba marxe á interpretación e que, por tanto, os xuíces estaban aplicando mal a lei, tamén algunha outra que decía que non lles quedaba máis remedio que aplicala así. En todo caso, polo sí ou polo non, e antes de desprotexer as vítimas, pois parece lógico que se poida revisar a lei, non? Nos poñemos por encima de todo precisamente que o obxectivo da lei débese cumprir, e se vemos que non se cumpre porque hai unha marxe interpretativa, pois o que corresponde, en todo caso, sería revisala. Creo que hai que poñer sempre por diante a protección das mulleres a calquer outro interese político que poida haber, non? Señor Rego, buenas tardes. Boa tarde. Usted pertenece a ese sector que se dice que son socios, no siempre es unánime, pero socio del llamado Gobierno del Progreso, como dice Pedro Sánchez, ¿no? En este año electoral, que estamos ya en año electoral, no solamente con mayo, sino luego cuando tocan las generales, ¿cómo ve usted la salud de este Gobierno? Porque desde fuera parece que es un poco totum revolutum, ¿no? Todos contra todos. Con un papel muy significativo en ese todos contra todos de Yolanda Díaz, que ha sido, usted conoce bien, que ha metido ahí una cuña. ¿Cuál es el futuro de este Gobierno de aquí a las elecciones generales, desde su punto de vista? Ben, en primeiro lugar, en relación a esa etiqueta de socio, en fin, o Bloque Nacionalista Galego, iso é evidente, asinou un acordo, pero un acordo de investidura, non de legislatura, non? E nós sempre dicimos, nós cumprimos a nosa parte, e a nosa parte era votar a favor da investidura de Pedro Sánchez, non? A partir de aí, correspondía ao goberno, e especialmente ao PSOE, que foi quen asinou o acordo, cumprir a súa parte. Como digo, fixo só moi parcialmente, hai moitos compromisos incumpridos, que non son non é un cumprimento co BNG, non é iso que nos preocupa, o que nos preocupa é que é un incumprimento con Galiza, non? Que se iso se fai, pois aí vanse beneficiar todos os galegos e galegas, e se non se fai, pois o PSOE terá que explicar á sociedade galega por qué. Pero tamén é verdade que nós actuamos sempre, como dicía antes, con coherencia e con liberdade de criterio, non? Votamos a favor daquelas leis que consideramos que son positivas, ou daqueles decretos, ou daquelas propostas que consideramos que son positivas, pero coa mesma firmeza tamén nos opoñemos a aquelas que non consideramos que supoñan un avance ou mesmo que poidan resultar regresivas, e creo que hai exemplos para demostralo. Dito isto, como vemos este goberno? Pois a verdade é que moitas veces dá pouca imaxe de cohesión, de coherencia, e iso non cabe dúbida de que lle está pasando tamén factura, non? Pero eu creo que lle está pasando factura sobre todo que non sexa capaz de sacar adiante aquilo ao que se comprometeu. Eu antes poñía algún exemplo no caso das pensións mínimas ou no caso de Galiza, esta creación de xulgado de violencia de xénero, mas hai moitas outras, non? Creo que o compromiso de derrogar a reforma laboral non foi tal, creo que foi unha saída fallida porque na práctica consolidouse a maior parte da reforma laboral do PP, e isto dito polo propio Aznar, pola propia ministra de Traballo na época do PP, Fátima Báñez, non é que o digamos nós, que tamén non cumpriu, por exemplo, a derrogación da lei Mordaza, e máis é o goberno que máis ten aplicado a lei Mordaza. Non hai aínda unha lei de vivenda, non separaron os desafiuzamentos, quer dicir, hai moitos incumprimentos deste goberno que sen dúbida lle están pasando factura, e a guerra entre eles para ver que leis salen e que leis non, pois eu creo que tamén, non?
eu xa non quero entrar no papel de Yolanda Díaz e a súa guerrilla particular con Podemos. En todo caso, creo que é pouco edificante, non? Néstor Rego, antes de marchar, dúas preguntas casi telegráficas. Dentro dese acordo de investidura estaba unha rebaixa paulatina, progresiva, das peaxes da AP9 que van subir unha barbaridade. Esa é unha pregunta casi telegráfica. E a segunda, a reforma da sedición, creo que o Bloque non lle gusta o delito de sedición, pero a alternativa que se pon sobre a mesa, tampouco. Sí, en relación coas peaxes, efectivamente, esa rebaixa fíxose. Hoxe, as persoas que son usuarias habituais teñen un desconto de 50%, iso foi un paso moi importante, e os transportistas un adicional, ademais, de 20%. Mais, claro, hai criterios no prego de condicións que están aplicando, ao noso xuízo, pois de maneira inadecuada, polo menos inaceptable do punto de vista social, esa subida de 9%. Nós o que demandamos agora é que acabe a concesión, porque hai un informe da Unión Europea que di que as prórrogas da concesión foron ilegais e que esa concesión tiña que ter finalizada en 2013, por tanto xa levamos 9 anos pagando de máis a AP9 e é un momento de que acabe a concesión. En relación co delito de sedición, efectivamente, nós estamos a favor de que desapareza, de judicializar a vida política, de que non se utiliza a xustiza para perseguir políticamente quen discrepe, pero sustituir ese delito por o de desordes públicas agravadas pode ser en moitos casos aínda pior, porque pode ter unha aplicación desde logo máis extensa. De feito, o delito de sedición foi moi pouco utilizado nos últimos 45 anos, ahora o delito de desordes públicas, sí, este de desordes públicas agravadas con criterios como o de intimidación ou especificamente que se penalice a ocupación simbólica de edificios públicos ou privados, pois é claro que pode permitir unha política represiva sobre calquera que se movilice para discrepar políticamente. Cree que se pode utilizar para reprimir a liberdade de expresión? Hai algúns colectivos que están un pouco preocupados, non? Nos estamos convencidos de que sí, de feito nos anunciamos que iban presentar emendas a esa parte cando se tramite, e se esa parte non se modifica, pois lógicamente teremos que ver se o apoiamos ou non, teremos que ver como queda para decir se apoiamos ou non. Non estamos dispostos a que se cambie unha cousa por outra, pero que o efecto da alternativa acabe sendo pior aínda, porque, como digo, terá unha utilización moito máis ampla, moito máis extensa, poderá ser utilizado todos os días en calquera parte do territorio do Estado español contra calquera que se manifeste, simplemente se as forzas da orde, por exemplo, alegan intimidación, iso pode ser castigado xa con penas de prisión. Non parece razoável que isto poda acontecer. Eu puxen un exemplo, a ocupación simbólica do Pazo de Meirás, en que eu participei, por certo, xunto con outros compañeiros e compañeiras, 19 fomos denunciados pola familia Franco, a xustiza entendeu que non había causa, mas con esa normativa proposta sí poderíamos ser condenados a pena de prisión porque especificamente está recollido nese proxecto, e non parece lóxico. Pois Néstor Rego, foi un placer. Moitas grazas por estar nesta Conexión Galicia. Un placer foi meu, moito obrigado.